que han llegado a pie desde Ponferrada, Milán, Cusano, Milán, Estados Unidos. Desde Sarria, peregrinos de Alicante, Don Julián, barrio. De gozo y de alegría. Al comenzar, benvenuti. Tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias. Hoxe chegamos tamén nós, cos integrantes da peregrinación dos participantes da novena Ruta do Cabaleiro das Cunchas, conformada por navegantes de Galicia e Portugal, que vimos a rogar a túa axuda e protección e que temos percorrido as costas atlánticas da Península Ibérica coa ilusión de achegarnos nesta xornada a venerar a túa imaxe. Lembramos nesta ruta do Cabaleiro das Cunchas as bellas tradicións que recollen diversas fontes medievais da túa disposición, Apóstolo Santiago, para socorrer aos necesitados como aquel noivo que, afundido nas augas da ría de Vigo, cerca das terras de Bouzas, foi rescatado pola túa abogosa intercesión e orlada a súa vestidura cun sen número de conchas de vieira. Unas cunchas que representan a condición de peregrinos e que nos axudan na nosa peregrinación final.